Cando Aldara nos dixo que se a podíamos apuntar a fútbol, a verdade é que nos sorprendeu, porque evidentemente non xogaba ningunha nena ao fútbol. Pois a miña familia alegrouse, pero por outra parte tamén se sorprendeu, porque non foron a pensar que a súa filla lle dixera que quería apuntarse a xogar a fútbol. Sí que era verdade que o grupo de nenas estaba por un lado e Aldara sempre xogando a fútbol cos nenos. Pero no colexio non sei se ao mellor se sentía como máis extraña. Yadira sempre xogaba nos recreos cos nenos do cole. No colexio os nenos había veces que me decían que, en plan, que fas xogando ao fútbol, que tú eres unha rapaza. Creo que ningún equipo en sí hai que xa, digamos, a estas alturas sexualizalo. Para min está ben visto que unha chica xoga ao fútbol que un chico practique, por exemplo, ballet. Nestas alturas, digamos, da vida, calquera deporte pode practicalo calquer xénero.